instalación de expositores de produtos da marca Lugo Sabe en supermercados Cemar e nas áreas de servizo da autovía está a ser todo un éxito, tal e como reflite a boa acollida que ten entre os lucenses e os numerosos usuarios da A6. Esta iniciativa ten por obxectivo promocionar os primeiros 150 produtos que contan co distintivo de garantía de calidade promovido pola Deputación a través do programa Lugo 2, que está financiado nun 70% pola Unión Europea. Situado nun lugar estratéxico dos supermercados Cemar, o expositor do Lugo Sabe chama a atención dos clientes nada máis entrar. Porque es una forma de presentar productos que son de Lugo y que son, que a lo mejor en otro momento pues estaban diseminados por la tienda y ahora pues los tenemos aquí pues más concentrados en este stand. La gente tiene más facilidad para encontrarlos, ¿no? Porque moita xente ao mellor no stand, pois non están aquí reunidos todos xuntos, pois non se identifica con Lugo e así pois estar máis ou menos reunidos, pois eu creo que así é moito máis fácil de saber cales son da terra. Aquí atopan reunidos produtos de 35 empresas, algúns xa conocidos polos lucenses, outros máis novidosos como as berzas ou os grelos envasados e algúns difíciles de atopar neste tipo de establecementos como as marmeladas ou castañas en almíbar elaboradas de xeito artesanal, pero todos ca calidade garantida pola marca Lugo Sabe. Fíjate, o mel e pues, as fabas tamén me chama a atención, mira como están que parecen, e además fabas moi buenas, me chama a atención todo. Eu cando teña que comprar, vou a comprar de todo isto. Pero, sin dúbida, a quenes tamén chama moito a atención é os usuarios da autovía que paran nas estacións de servizo do Corvo e Guitiriz. Todo, porque aquí tienes de todo el país, del país, de las tartas, los quesos, los bombones, todo muy bien, muy bien. O expositor, a verdade, que está chamando bastante atención, sobre todo a xente de fora, sobre todo a xente da Castilla e todo eso. Gustalle moito ver os produtos típicos de aquí de Lugo, e nosotros informámonos sempre directamente hacia os nosos produtos, e sobre todo os de Lugo. Teñen moitísima aceptación, por exemplo, o aceite de oliva, de Quiroga, pois a maioría da xente non sabe nin que temos aceite aquí, non? Os viños de aquí de Galicia, por exemplo, pois os mesmo de Lugo, de Mencía, da zona da Mandia, todos estes, pois da zona da Mandia moita xente non o conocía. O obxectivo é que se recoñeza a calidade dos nosos produtos e que a súa zona traspase fronteiras e deste xeito promover unha economía vencellada ao medio ambiente. Moita xente non sabe, non nos conoce e é unha forma de dalos a conocer por todo España. Pareceme ideal que se represente en produtos típicos e de calidad a Galicia e máis nunha autovía que pasa moita xente de paso hacia a zona centro e por aí. Por mor da demanda de novas empresas agroalimentarias, na seguinte fase do Lugo 2 incorporaránse produtos de fora das reservas da biosfera. En Viveiro, máis de 2.000 persoas visitaron a pasada fin de semana a carpa do programa Innóvate. A Deputación aproveitou a gran cantidade de xente que se despraza á capital do Landro durante a Semana Santa para continuar coa súa campaña de divulgación da Administración electrónica. Este domingo a aula formativa viaxará a Pobra do Brollón, coincidindo coa Feira do Viño de Vilachá. O manexo do DNI electrónico é o primeiro que aprenden os cidadáns que acceden á carpa vermella do Innóvate sen importar a súa idade. Me encantaría aprender, me encantaría y saber si puedo hacerlo. Lo bueno que hay que hacer en todos los sitios, acercar todas estas tecnologías al ciudadano y sobre todo a la gente pequeña. Que le encuentro algo positivo, informar al ciudadano de las facilidades que tiene para no salir de casa, hacer trámites burocráticos y como una actividad lúdica pues para pasar la mañanita correctamente. Es un sitio de encuentro, de promoción de las nuevas tecnologías, de los valores de la provincia y una nueva forma de hacer política. Como apoio á promoción do uso das novas tecnoloxías, a aula formativa ten un espazo reservado ao Centro de Innovación Social en Lugo. Ofertamos cursos moi variados para introducir, aprender a usar o ordenador, o móvil, a cámara digital, xeral están tendo todos moi boa acollida. A aprendizaxe complementase con actividades lúdicas que atraen a pais e fillos. Era unha canción e había que, cando te ponían las flechas, tenías que pisar en donde ponían las flechas. Es nuevo para mí y está muy bien. Que aprendan a interaccionar con esas nuevas tecnologías, es interesante, sí. A carpa con forma de arroba é unha iniciativa do Programa Tecnolóxico Innóvate do Indudes, cofinanciado nun 70% con fondos FEDER.
A Deputación de Lugo conta cun novo secretario provincial, José Mourelle. Licenciado en Dereito e Ciencias Políticas, sustitúe a Faustino Martínez no cargo que ocupou durante 27 anos. O acto de toma de posesión, que foi presidido polo titular da institución provincial, asistiron o vicepresidente primeiro Antón Bao e numerosos compañeiros do técnico recén nomeado. A lealdade e entrega absoluta á Deputación de Lugo foron as premisas das que partiu o novo secretario da institución provincial na súa toma de posesión. Va a ser una línea de continuidad con la estructura que se había establecido con anterioridad. Don Faustino fue una persona que, bueno, un especialista en derecho administrativo. Obviamente siempre se imprime una impronta personal a la forma de trabajar, pero bueno, no creo que en principio haya ningún cambio de tipo sustancial en lo que es la estructura de lo que es el aparato administrativo en este momento. O acto cargado de emotividade desenvolveuse no Salón de Plenos do Pazo de San Marcos, ateigado de compañeiros, amigos e familiares do técnico. Licenciado en Dereito e Ciencias Políticas, especializado en Contratación Administrativa e Recursos Humanos, Mourelle Cillero proponse culminar a implantación da Administración Electrónica na provincia. Da colaboración que podamos ter cos pequenos concellos e que podemos apoialos desde o punto de vista xurídico, procedimental, que é un pouco que se pretendeu desde a Diputación co Plan Innovate. No mesmo lugar no que tomou posesión, o novo secretario da Deputación estreaba este martes o seu cargo. Foi na última sesión plenaria antes da cita electoral do 22 de maio, celebrada pola actual Corporación Provincial. Os máis de 100 bombeiros que se incorporarán o 1 de maio aos parques contra incendios da provincia de Lugo finalizaron o seu período formativo. Os profesionais recibiron esta semana na sede da Academia Galega de Seguridade Pública, en A Estrada, os diplomas acreditativos da man do presidente da Deputación e Consorcio Provincial de Bombeiros xunto ao conselleiro de Presidencia. A entrada en funcionamento dos 5 parques de bombeiros supón un gran avance en materia de seguridade na provincia lucense. Grupos de música noves e consolidados de Lugo promocionarán os seus temas estrelas en 2 CD recopilatorios que soarán en bares e discotecas da cidade. Será dentro do programa Xoves con Arte, promovido pola Concellería de Xuventude e a Fundación TIC da Deputación co obxecto de apoiar os músicos lucenses. Os grupos terán a oportunidade de gravar a súa maqueta nos estudios musicais de última xeración do produtor e compositor lucense Arturo Vaquero. O inicio do mes de maio caracterízase pola celebración de numerosas festas gastronómicas en distintos puntos da provincia. O domingo día 1 terá lugar en A Ponte Nova a Festa da Troita, declarada de interese turístico, en a que ten lugar o tradicional concurso nacional de pesca, no que se pon en práctica diversas técnicas deste deporte tan arraigado na localidade. No sur o protagonista da fin de semana será o viño. En Vilachá, Pobra de Brollón, poderase probar os caldos da Ribeira Sacra nas antigas bodegas da Pedra da Vila. Para acompañar os caldos na xornada haberá degustación de chourizos cocidos ao viño e música folk. O mesmo día, na Pobra de Sanxiao, festeixan a 13ª Feira de Degustación da Terneira Galega organizada polo Concello de Láncara. Ás 2:30 está previsto un xantar popular cun menú a base de carne ao caldeiro ou a grella e pola tarde realizarase a entrega de premios do concurso de gando vacún e cabalar.